Saúdos de novo, estamos xa de volta en tempo de entrevista. Como lles adiantaba o remate das novas, hoxe no Preguntoiro imos conversar co secretario xeral de Cultura. Con el imos facer balance dos 2 anos que leva aberta ao público a Cidade da Cultura e tamén trataremos de coñecer algúns plans pro complexo para este ano que ainda estamos estreando, para este 2013. Anxo Lorenzo, boa noite, benvido. Boas noites, grazas, boas noites. Dicía, cumpríronse hai uns días, 2 anos da apertura ao público da Cidade da Cultura. Antes de entrar en cifras concretas, máis, digamos, a nivel teórico, que supuxeron estes 2 anos? Sí, bueno, os 2 anos da Cidade da Cultura, do funcionamento ordinario e da actividade ordinaria da Cidade da Cultura, o que supuxeron foi, primeiro, contar cun espazo, cun equipamento cultural máis que se engade aos equipamentos culturais que temos en Galicia, un equipamento cultural aquí en Santiago de Compostela, no Gaiás, e un equipamento cultural que nos permitiu transmitirlle á sociedade galega, a toda a ciudadanía e, por suposto, tamén da área de Compostela, unha programación cultural dunha enorme calidade, moi diversa, que complementa a programación tamén importante e densa que hai na propia cidade de Compostela e, por suposto, tamén en toda Galicia. É dicir, que eu creo que ese é a primeira reflexión que hai que facer. É dicir, que a Cidade da Cultura é un equipamento onde estamos levando a cabo, e onde se levou a cabo nestes anos, unha programación cultural intensísima e moi diversa e de moita calidade, e, como digo, complementa, non? A que temos en Santiago e a que temos en Galicia. Eu creo que esa sería a primeira lectura e a primeira e a máis importante que eu creo que se pode transmitir desde o punto de vista da actividade cultural en Galicia. A marxe da actividade cultural, o que é o contedor en sí, cree vostede que estes 2 anos serviron para que os galegos aprendamos a querer un pouco a Cidade da Cultura que, bueno, pois deu tantos titulares negativos moitas veces? Sí, eu creo que estes 2 anos o que serviron foi para que Galicia coñecese a Cidade da Cultura, non? É dicir, que se puidese achegar, que puidese participar nas actividades que se realizan, nas diferentes actividades. Pasaron estes 2 anos máis de 664.000 persoas pola Cidade da Cultura, como visitantes, como participantes nas diferentes actividades. Así que un equipamento destas características non pode ser coñecido, nin todo o mundo pode ir nos primeiros anos da súa existencia, non? É dicir, hai que consolidar programación, hai que consolidar actividades, hai que consolidar públicos para que poidan repetir, para que poidan asistir a diferentes actividades e diferentes anos. Por lo tanto, eu creo que a Cidade da Cultura, con 2 anos en funcionamento, creo que está aínda consolidándose como un proxecto cultural, non? Como un proxecto arquitectónico e un proxecto dunha dimensión importante para Santiago e para Galicia. Así que eu creo que aínda estamos nesa fase en que Galicia ten que coñecer a Cidade da Cultura e a Cidade da Cultura ten que seguir buscando elementos de programación e de actividade que permita chegarse aos diferentes públicos que en Galicia participan da cultura. Repite vostede moito a palabra Galicia, xa asumimos que a Cidade da Cultura é de Galicia, non de Santiago. Nestes 2 anos avanzouse nese sentido. Esa idea, de feito xa no nome desde o principio a Cidade da Cultura de Galicia, en Santiago, por suposto, pero é un equipamento pensado para toda Galicia. É dicir, pensemos que é un equipamento desta amplitude, desta profundidade, ten que estar pensada para un público objetivo dos 2 millóns, case 3 millóns de galegos e galegas que vivimos en Galicia, e, por suposto, está situado en Santiago, eso é indubidable, e, por lo tanto, por eso dicía ao principio, que este equipamento é un equipamento que complementa moi ben outras ofertas e moitísimas ofertas que hai de todo tipo na actividade cultural de Santiago. Daba vostede a cifra de 664.000 visitantes nestes 2 anos. Cumprense as expectativas? A ver, cando calquera institución pon en marcha un equipamento do tipo que sexa, é dicir, unha infraestructura do tipo que sexa, as expectativas sempre son as máximas, non? Realistas, pero as máximas. E o certo é que a Cidade da Cultura comeza no 11, continúa no 12, estamos agora a principios do 13, e estamos evidentemente no medio de 2 anos complicadísimos, a nivel económico, a nivel socioeconómico, e son 2 anos que sabemos, porque están as cifras aí, as estatísticas están aí, que son 2 anos de contracción do gasto cultural, non? Bueno, contracción de gasto de todo tipo, tamén do gasto cultural. E tamén hai unha certa contracción da participación da cidadanía en certos tipos de actividades culturais. Entón, claro, no medio deste lío socioeconómico no que estamos, evidentemente que a
o número de persoas que visitaron e que participaron en actividades no Gallás no 11 e no 12 sexa idéntico, prácticamente idéntico, un poquinho máis no ano 12, é unha boa noticia. Quer dizer que o primeiro ano, cando comeza un equipamento, sempre hai un efecto inauguración, un efecto chamada inicial de unha certa, pues, bueno, podemos ver aquí, pues, dunha certa expectación ante un espazo singular que se abre, e o normal sempre neste tipo de espazos é que o segundo ano cae un poquinho a asistencia, pois porque xa non hai ese efecto chamada, non? Aquí, en cambio, no caso da Cidade da Cultura, mantivemos o número, incluso aumentamos un poquinho o número de visitantes, o cal é bo. Pero xa digo, no medio dunha situación moi complicada, que se non mediase, eu creo que a participación neste ano sería moito maior, pensamos, non? Aínda que a programación do Gallás, as máis de 500 actividades que fixemos nestes 2 anos, non todas están pensadas para públicos masivos, non? É dicir, cando na Cidade da Cultura sempre procuramos mesturar actividades que están destinadas a un público, pues, masivo, pues, como o concerto de Björk, ou como o proxecto, por exemplo, da Cidade Imaxinaria. É dicir, procuramos, ou, por exemplo, o programa co OUSC de Premios Nobel, non? O programa Conciencia, que está dirixido por Jorge Mira. É dicir, aí buscamos, evidentemente, chegar a un público masivo o máis amplo posible, pero despois eso combinámoslo con proxectos moito máis pequenos, é dicir, proxectos onde o que queremos, en cambio, pues, é un público pues, máis, xa polo propio xeto, non, da actividade cultural, máis seleccionado, menor, porque ademais son, como digo, actividades obxectivamente dirixidas a un público, pues, caso dos seráns do TAC, por exemplo, de moitísimo éxito, pero pensando máximo 80, 100, 120 persoas, non? Entón, nese sentido, creemos que se non mediase esta situación tan complicada, a resposta da cidadanía evidentemente sería maior, pero evidentemente non podemos escapar deste momento no que estamos, e por iso, nese sentido, que aumente un pouquiño, ainda que sexa pouco, o número total de visitantes, e que sexamos capaces nesta situación orzamentaria complicada de aumentar as actividades que fixemos no 12, case un 14% máis das que fixemos no 11, pois pensamos unha boa noticia. En todo caso, tocan a pouco máis de 300.000 visitantes por ano. Santiago recibe millóns de turistas. Na catedral entran milleiros de persoas cada día que non se achegan á Cidade da Cultura. Achéganse a Praza de Abastos, sigue sendo o segundo monumento máis visitado da cidade, pero non van á Cidade da Cultura, que está a fallar. Que Santiago ten moito que ofrecer, é dicir, que tamén é difícil competir cunha cidade como Santiago, que ten nun radio de acción moi pequeno, que se pode, ademais, camiñar perfectamente de sobra, ten moitas cousas que facer, moito que visitar. Efectivamente, comentabas dous lugares emblemáticos de Compostela, e aí, nese sentido, pues, claro, tamén é certo que a nosa intención, a nosa aspiración é poder aproveitar, non, ese potencial de atracción turística que ten a cidade de Santiago, o casco vello de Santiago, e, por suposto, tamén a comarca de Santiago, e poder conseguir que unha parte deses visitantes visiten tamén o Gallás. Pero, de todos os xeitos, o Gallás, inda que ten unha dimensión visitable en canto a arquitectura, non? É dicir, como un lugar de interese arquitectónico, nós queremos velo máis ben, ou principalmente, como un espazo cultural onde se realizan actividades que moitas delas, efectivamente, poden ser visitadas por turistas que están en Santiago, pero outras moitas van ser actividades principalmente dirixidas á cidadanía galega e ás persoas interesadas na actividade cultural galega. E aí onde temos que seguir incidindo tamén para facer programacións interesantes, que interesen o público galego, que permitan conectar Galicia con outras partes do mundo dentro desa estrategia de internacionalización da cultura galega e de traer a Galicia manifestacións culturais de outras partes de España, de Europa e de Iberoamérica principalmente, e aí está o reto, evidentemente, non? Un reto que temos por diante e que seguiremos neste ano 13. Pero non estamos aínda na fase de que a xente ten que coñecer aínda o complexo. Aínda hai moitos galegos que non coñecen a Cidade da Cultura. Pois, non sei, penso no exemplo do Guggenheim de Bilbao, que moita xente ia por ver o edificio, non por ver o que tiña dentro, non? Agora, pois, xa está consolidado, xa todo o mundo coñece máis ou menos o que é o museo, e si que vai un pouco para ver a oferta. En Santiago non sei, no caso da Cidade da Cultura, se temos que superar esa barreira de que primeiro se coñeza o contedor e logo o contido. Creo que hai que ir en paralelo, non? É dicir, que nestes momentos non temos tempo para poder pensar en primeiro que se coñece a infraestructura e depois utilizala e que teña utilización, que teña participación. Eu creo que nestes momentos o que temos é que ir en paralelo con estas dúas estrategias, que se coñeza, que se visite,
polos valores que ten a nivel arquitectónico e como lugar visitable, un lugar dunha arquitectura espectacular e vinculada ademais a un arquitecto coñecido, recoñecido a nivel internacional como é Peter Eastman. E ao mesmo tempo temos que seguir pensando desde ese punto de vista da programación cultural en consolidar aqueles proxectos e aquelas actividades que vemos que están funcionando, que son interesantes, e temos que desenvolver proxectos novos, evidentemente, non? É dicir, no caso, por exemplo, das exposicións, no ano pasado, no 12, inauguramos o Museo de Galicia, o Museo Centro Gallás, inicialmente cunha exposición que foi a Galequia Pétrea, que ainda está aberta ata finais de marzo, ampliamos 3 meses máis. Claro, unha infraestructura como é o Museo de Galicia, que con pouco máis de 6 meses de vida, nestes momentos, bueno, estamos relativamente contentos cos visitantes que tivo, que está tendo Galequia Pétrea, que se vai por riba dos 50.000, e estamos tamén moi contentos do éxito que tivo a exposición dos Códices, que se rematou e que pasou dos 30.000 visitantes, non? Pero aínda así, claro, un equipamento que leva 6 meses, evidentemente non ten a consolidación que debería ter. Necesitamos seguir difundindo o que significan eses 4 edificios que temos no Gallás e os proxectos que están ali albergados e que queremos desenvolver. Como digo, esa é unha parte fundamental do noso traballo, a programación cultural, pero tampouco podemos esquecer dúas facetas máis do Gallás que a cidadanía se cadra non coñece tanto, non? É dicir, hai unha parte do Gallás que está dedicada a servizos administrativos, é dicir, ali hai nestes momentos case 300 traballadores e traballadoras da Administración Pública Galega están desenvolvendo o seu traballo ali. E, sobre todo, ademais, como aspecto máis importante, desde este finais do ano pasado, o Gallás alberga o Centro de Proceso de Datos de Galicia, un lugar onde recollemos todo o que é a parte informática, a parte tecnolóxica vinculada coa Administración Pública Galega, o cal, por certo, permite a nivel de aforros, un aforro importante, porque estes serán equipamentos que estaban dispersos en diferentes sitios, o cal, o telos xuntos permite un aforro importante anualmente, non? Pero que, ademais, na Cidade de Cultura de Galicia tamén temos un equipamento que é o que antes era o Arquivo de Galicia, que agora é o Centro de Emprendemento Cultural, onde estamos a desenvolver un proxecto de emprendemento cultural que de relevancia precisamente para o sector cultural, é dicir, queremos hacia a cultura, desde ese punto de vista de emprendemento, queremos convertelo nun polo de desenvolvemento cultural que nos permita afondar nesa vinculación entre cultura e industria, é dicir, esa parte da cultura como xeradora de riqueza, como xeradora de emprego, e a través, basicamente, de dúas iniciativas, unha que xa poñeremos en marcha en breve, que é un espazo de traballo colaborativo, un espazo de coworking, de empresas e de entidades culturais, e ao longo deste ano empezaremos a desenvolver o vivero de empresas culturais tamén, porque pensamos que esa é a maneira de poder, primeiro, traballar conxuntamente co sector cultural, cos emprendedores culturais, e a maneira tamén de seguir indo nesa liña que creemos que é imprescindible de que a cultura en Galicia se xa entendida como desenvolvida como unha parte máis da industria galega. E que resposta está a ter por parte dos emprendedores culturais o tema do coworking? Ofreceronse, creo que 20 prazas inicialmente. Non sei se houbo a resposta agardada. Vanse cubrir, creo que todas as prazas, prácticamente as 20, ou se non son 20, son 18. Estáse na fase de valoración dos proxectos presentados, e eu creo que neste contexto no que estamos, que na convocatoria se poidan cubrir todas as prazas de traballo colaborativo, creo que unha moi boa noticia para arrancar o proxecto do Centro de Emprendemento Cultural, non? Eu creo que se está, coas dificultades que temos, estás entendendo o que vamos facer ali, o proxecto que vamos desenvolver no Centro de Emprendemento, e xa digo, eu creo que esta é a mellor maneira de contribuir a vincular cultura, emprendemento, por suposto, e, sobre todo, innovación, tendo en conta que na Cidade da Cultura, como digo, tamén está este Centro de Proceso de Datos, a Axencia de Modernización Tecnolóxica de Galicia, e, por tanto, iso vai permitir vinculacións e proxectos compartidos moi interesantes. Falando dos orzamentos que terá a Cidade da Cultura neste ano, son 10,5 millóns de euros prácticamente para a Fundación. Son un pouco menos, 1,5 millón de euros menos que no 2012. Como se vai a notar iso no día a día da Fundación? Evidentemente, nos enfocamos o traballo na Cidade da Cultura agora mesmo desde o aforro, desde as medidas de aforro que temos que levar a cabo,
e precisamente este orzamento que comentas é un 30% menos do ano pasado. É dicir, en cifras redondas é prácticamente un 30%. Estamos facendo o que temos que facer, que ser solidarios, e no caso da Cidade da Cultura, pues, evidentemente tamén temos que rebaixar gasto de funcionamento, porque para actividades seguimos mantendo unha cantidade semellante a do ano pasado, e onde aí contamos, por suposto, coas aportacións que pediremos agora na próxima reunión da Fundación Privada, a Fundación Gaiás, que aporta prácticamente un 75% do que é o investimento en actividades, en programación cultural, que, como digo, prácticamente mantemos o mesmo nivel. Rebaixamos en gastos de funcionamento, en mantemento, dentro, por suposto, razoable, tendo en conta que ali hai que traballar, ali hai que facer actividades, pero intentamos manter o orzamento de programación cultural. Desde ese punto de vista, como digo, isto hai que metelo dentro do contexto do aforro, das medidas de aforro, igual que decidimos o ano pasado anunciar que eses 2 edificios que faltaban, pois evidentemente de momento están paralizados, o cal nos permite aforrar 77 millóns de euros, que era un pouco que estaba previsto para poder rematar eses 2 equipamentos, non? E medidas de aforros, pois, bueno, o que comentaba antes das case 300 traballadores que hai públicos na Cidade da Cultura de diferentes entidades e organismos, pois tamén dan idea dese esforzo que estamos facendo de contención de gasto, de aforro e de aproveitamento dos espazos. Cando fala dese discurso, con ese discurso do aforro, hai que non entende que se manteña ese discurso ao mesmo tempo que a exposición a que citaba vostede antes, Galaxia Petria, pois custa 1,5 millón de euros. Sí, bueno, o caso é que é certo que a ver, as cousas prográmanse en un determinado momento, fanse ao cabo de varios anos, non? E evidentemente esa é unha exposición pensada en momentos en que o panorama económico e o panorama orzamentario non era o que temos agora, non? Por tanto, é unha exposición pensada noutro contexto e desenvolvida noutro contexto diferente. Hoxe non se faría esa exposición? Onte sería unha exposición que habería que valorar na dimensión en que se pensou no seu momento e que se levou a cabo, non? Habría que valorar moitas cuestións. De todos os xeitos, ao final, sí que é certo que o que nos permitiu o paso do tempo foi aquilatar moito os custos e os gastos para a exposición, sen que houvese ningún tipo de mingua na calidade da exposición, non? Creo que foi unha das grandes exposicións feitas en Galicia, feitas en Santiago, cun custo que foi menor do que en principio se pensaba facer, xa digo, pensando en que se deseñou esa exposición noutro momento económico un poquinho diferente, e o resultado eu creo que está aí, a pesar de todo, eu creo que é unha exposición valorada, unha exposición que se valorou esa calidade que ten, e eu creo que, bueno, as máis de 50.000 persoas que de momento pasaron pola exposición, eu creo que dan proba de que non nos equivocamos. En todo caso, xa sei que en temas culturais falar de rendabilidade pois é complicado, non? Pero é rendible investir esa cantidade de diñeiro nunha exposición que logo visitan iso, 50.000 persoas. A ver, o investimento en cultura sempre é rendible, sexa cal sexa, porque efectivamente detrás dunha exposición hai todo un conxunto de axentes culturais que están participando para poder levar a cabo esa exposición, é dicir, desde a montaxe, desde a cantidad de actividades paralelas que levamos facendo desde que se inaugurou a exposición, onde participa a industria cultural galega dunha maneira moi clara. Estou pensando nestas últimas actividades vinculadas co ámbito da danza, non? Onde poñemos en valor a danza dentro do que é a exposición da Pedra, ou a que se vai facer dentro de varias semanas sobre a pedra e a literatura, non? Galega, non? É dicir que o que é investimento en exposicións temos que ser tremendamente cuidadosos, moi rigorosos, porque efectivamente os recursos son os que son, pero evidentemente eu nunca enfocaría este tipo de proxectos en termos de gastos, senón en termos sempre de investimento e tamén en termos de identidade e de imaxe en aspectos máis cualitativos e aspectos que son difíciles de medir polo impacto que teña no número de visitantes. Bueno, pensando xa un pouco máis de cara ao futuro, que grandes proxectos, non sei se tan ambiciosos como este do que estamos a falar, e pequenos, falaba que a Cidade de Cultura está pensada para acoller os proxectos un pouco máis reducidos, están en mente xa para este ano 2013? Sí, bueno, obviamente non podo adiantar nada porque o presentaremos nas próximas semanas, non? É dicir, agora, ao finais deste mes, principios de febreiro, presentaremos a programación deste ano 2013. O que sí podo adiantar é, por unha banda, que vamos seguir insistindo naquelas actividades que vemos que teñen éxito e que teñen un público moi consolidado,
E despois hai toda unha serie de liñas de traballo que pensamos que deben ser as que guíen o traballo da programación cultural. Non? Por unha banda, temos unha liña de traballo moi dirixida ás familias e ao público máis novo, é unha liña que está funcionando moi ben, que temos receptividade, que hai, bueno, en xeral, nas actividades da Cidade da Cultura, a valoración das persoas, porque pasamos sempre protocolos de valoración das actividades, teñen unha nota altísima, todas, que a media sempre é de 8, 8,5 para arriba, non? É dicir, que nesse sentido estamos sempre moi satisfeitos cos resultados. Pero, por exemplo, como digo, seguiremos insistindo en actividades dirixidas ás familias e dirixidas ao público máis novo. A programación do Centro Gallás, do Museo Centro Gallás, vai presentar este ano unha nova exposición que creo que vai ser unha exposición moi interesante. Bueno, evidentemente seredes vos e será o público que non teña que decidir e que teña que dar a súa opinión, pero bueno, vai ser unha exposición que é moi interesante e ademais é unha exposición que vai buscar un obxectivo que está no plan estratégico do Gallás, que é a proxección internacional da Cidade da Cultura. É dicir, que vai ser unha exposición que con elemento galego, con elemento noso, pero tamén con proxección fora. Pero que se vai expoñer? No, Iso segredo aínda, non? Eso non o vou adiantar porque non ten sentido, senón despois xa queda chafada a presentación pública. Non? Pero en todo caso vai ter unha programación de actividades importante, o Museo Centro Gallás, e despois seguiremos facendo a Cidade da Cultura un lugar de reflexión. Non? Eu creo que houve ao longo deste ano diferentes, tamén no ano 2011, diferentes foros de reflexión onde participaron activamente xentes culturais e público en xeral sobre diferentes aspectos da cultura, do pensamento galego e non galego, e iso imos seguir insistindo nese tipo de foros, onde non é un público demasiado amplo, pero que sí pensamos que estamos contribuindo a producir un debate e unha reflexión que é absolutamente necesaria, máis nestes tempos nos que estamos. Bueno, pois rematase o noso tempo, estaremos moi atentos logo a esa presentación de actividades progallas para este ano 2013. Moitísimas grazas por acompañarnos e por descubrirnos un pouco máis do complexo do Gallás. De nada, moitas grazas a vos. Ata aquí chegou o noso tempo para este preguntoiro. Recoméndolles que sigan informados a través de Radio Obradoiro, da páxina web del Correo Gallego de Galicia hoxe e tamén do xornal El Correo Gallego. Nos volvemos con máis novas aquí a Correo Televisión mañá a partir das 8:15 da tarde. Grazas por estaren aí.